Xa dende a antigüedade se coñecen os ácidos e as bases, o álcalis como se denominaban daquela. Chamábanse ácidos a unha serie de sustancias que tiñan sabor agrio, como o zume de limón, e que podían incluso disolver metais. Pola contra, as bases, de sabor amargo, provocaban unha sensación esbarosa ao tacto, por exemplo, o xabón. Hoxe definimos aos ácidos como aquelas sustancias capaces de liberar protóns, mentre que as bases poden captálos. Alguns dos procesos máis importantes dos sistemas químicos e biolóxicos son reaccións ácido-base. Neste tema, prepararemos un indicador ácido-base natural con col lombarda. Tamén aprenderemos a realizar unha valoración ácido-base coa que poder calcular o grau de acidez dun vinagre. O determinaremos o contido de calcio nunha mostra de penso. Bata, luvas e gafas, comezamos a experimentar.